Hola, moi boas noites. É que temos que vir con gafas de sol porque os huevos do señor alcalde de Vigo deslúmbranos. Entón, claro, é unha cousa que nos pasa alí no barrio, claro, saímos á ventana, miramos a Dino 7 e como nos vimos a vestir. Non temos outra. Temos que volver aos tempos nos que nos mete os señores do goberno. Bueno, somos a comparsa de Canos Tarteiras de Vigo e este ano, este entroido, facemos 40 entroidos, ni un máis ni un menos. E queremos celebralo. Queremos celebralo como non pode ser de outra maneira, dándolle un aplauso aos que esperemos que manteñan a comparsa outros 40 anos, que mirar esta cousiña que está aquí nos brazos, que é a primeira vez que se suba a un escenario. Sofía, Sofía. Levamos o entroido nos xenes, non nos gusta o carnaval, porque eses van de plumas e lentejuelas e cousas polo estilo. E cando me digan, eu teño que seguir largando aquí mentras non me digan que están preparados. Entón non sei o que vou dicir máis. Ai, non sei, a ver. Sona por aí a guitarra. Toca baixo. Sona por aí o baixo. No, creo que micros non nos fai falta. Ah, é pa meterlle pa aí. Toca o bombo. Sona o bombo. Sona a gruta. Prueba de sonido feita. Bueno, imos cantar porque, como somos do Berbés, o ano pasado, que nos escoitara, pedimos disculpas novamente, viñemos de mariñeiros, entón este ano ímonos de cruceiro, non? Pasa que non temos aínda os traxes porque somos un desastre e nós facemos todo nós, entón non están rematados, entón tivemos que rescatar o traxe do ano pasado. Non pasa nada, luce, que o ano pasado viñemos de outra cousa. Entón creo que vamos a cantarlle unha cantiga adicada, bueno, a unhas personas, por chamarlle algo, que mandaron un barco da Warner Bros a Cataluña, a deriva que está no país este no que nos fan vivir, na que estamos incursos todos, pois non nos gusta nada, entón dedicámoslle unha peciña e a ver o que sale. A ver, o tono é... A ver se truta. Vale, moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Vamos alá, o barco da Warner Bros, que non vai a Benidorm. Un, dos, tres, e... Saliu dende España, Saliu dende España, mandouno Rajoy, mandouno Rajoy, un barco cruceiro cheo de policías, medio cromañón, medio cromañón, rumbo a Cataluña, a Cataluña, non ían de excursión, non ían de excursión, e a repartir hostias, e a repartir hostias nunha votación, nunha votación. Marchou o barco, marchou o barco da Warner Bros. Da Warner Bros. Levaban porras, levaban casco, neuronas non, neuronas non. Pobres votantes que remataron con contusión, con contusión. Porque en España a democracia é de quita e pon, de pin e pon. Din que o referéndum, din que o referéndum non era legal, non era legal. Por iso mandaron metido nun barco a tanto animal, a tanto animal. Cos caros ya vello, cos caros ya vello, foi con intención, foi con intención, pa ver se morrían e así este goberno aforraba en pensión, en pensión. Marchou o barco, marchou o barco da Warner Bros. Da Warner. Levaban porras, levaban casco, neuronas non,. barco así. Un día un barco así. Non vos engañedes, problema silvestre. E tampouco a violín. Estou sorprendido hasta eu. Bueno, creo que vamos a botar ahora unha que queremos adicarlle ás persoas, porque é o que temos que chamarnos persoas, que con capachos, caldeiros e baldes combatimos os lumes non fai tanto tempo. Foi unha noite, bueno, unha noite non, máis de 36 horas nas que moita xente o sufriu, o pasou moi mal. Queremos dedicarlle especialmente a esas persoas a peza. Bueno, vamos alá. O tono é... Temos o tono. Vamos alá, os alcoholitos. Un, dous, tres e... O 15 de outubro o convento a 30 grados, chegaron os incendios, quedamos chamuscados. En Vigo ardía Valadares, a praza dos cabalos, salvouse o Dinoseto, viño alcalde preocupado. Quen foi o culpable deste mal? Foi o goberno da Xunta, a súa xestión foi escandaloso. Alcohólicos, os que fan arder a nosa terra. Os son alcohólicos, que os metan no cu a conselleira. Son alcohólicos. O ceo estaba negro cun fume que colocaba, pero que estaba ardendo non era marihuana. Retiraron brigadistas desde a Xunta antes de tempo, fixeron fronte ao lume os veciños con caldeiros. Non se fixo un plan de prevención, aínda estamos agardando algunha dimisión. Oh, son alcohólicos, os que fan arder a nosa terra. Oh, son alcohólicos, que os metan no cu a conselleira. Son alcohólicos. Con tanto alcoholito en alta cacia, nosos montes semellan os de Australia. A carne de porco imos a cambiala pola de koala. Son alcohólicos, que están para en Pontevedra. Oh, son alcohólicos, deixan celulosa e cheiro a merda. Oh, son alcohólicos, os que fan. Bueno, o guión decía que hasta aquí era a nosa actuación. Si queredes botamos outra. Bueno, pois entón, non o tiñamos preparado, que sorpresa. Como decíamos antes, o noso alcalde deslúmbranos. Precisamente este ano que cumplimos 40 entroidos non contan con nós para nada. Agradecemos, por certo, a xente de aquí, como decían antes os de Animodo de Nigrán, creo que era, non? Un aplauso pa eles, por favor, e pas outras dúas comparsas. Agradecemos que se fagan concursos con un premio tan excelente como o que hai aquí hoxe. Mágoa que non haxa bar. Como decíamos, cantamos ya do alcalde, o ano pasado xa botamos, este ano ten estrofas novas, algunha non, porque sigue deslumbrándonos el co seu xeito de ser. Dedicado ao emperador Abel I de su nombre. Un, dos, tres. ¡Vamos, Las Palmas! Vamos amigo alcalde, que entende moito de juego, ten maioría absoluta, fai o que lle sae dos mesmos. Señor alcalde, chegou o entroido, esta comparsa vai tocarlle os huevos moito. Se non lle gusta, faga tortilla, que con seus huevos vai quedar de maravilla. O alcalde Abel Caballero ten os huevos que reventan dende que Carmela Silva marchouse pa Pontevedra. Señor alcalde, chegou o entroido, esta comparsa vai tocarlle os huevos moito. Se non lle gusta, faga tortilla, que con seus huevos vai quedar de maravilla. Teñen moita proteína os huevos de Caballero, porque non son de galiña. De que son? Son huevos de dinoseto. Señor alcalde, chegou o entroido, esta comparsa vai tocarlle os huevos moito. Se non lle gusta, faga tortilla, que con seus huevos vai quedar de maravilla. O alcalde é moi navideño, alumeou toda a cidade, puxo unha bola de luces, como seus huevos de grande. Señor alcalde, chegou o entroido, esta comparsa vai tocarlle os huevos moito. Se non lle gusta, faga tortilla.